Opa, xentiña da boa! Con terneira galega aquí, da boa. Cando pensamos en terneira galega, un dos pratos que se nos ven á cabeza así destos que non poden faltar non é a richada, E xa teño aquí cortados en anaquiños, Unha boa richada imos facer hoxe. Vinde comigo. Aquí non quero discusións, Non quero ningún que se a richada non se fai así, que se fai non... Donde vaias de Galiza, faise dun xeito diferente. Hai richadas secas, hai richadas con salsiña, con húmedas, hai richadas... Teñen unha cousa en común, que todas levan pataca e tenreira galega. Eso non pode faltar. Despois, hai unhas polas zonas de Forcarei, pola Peroxa, que teño aí unha compañeira, Esther, e dice, oi, a richada Peroxa, cuidado, con ela. Vale, mencionadina, ben, está moi ben, Esther. De acordo, nosotros vamos a facer a nosa, sinxela, vale? Por un lado, as patacas, que imos a facelas fritas, ben fritidas, Por outro lado, imos a rustrir estas verduras o xusto en anacos grandes e que queden brandiños, pero que non se desfagan, que notemos a mordida da cebola e máis a mordida do pemento. Imos a poñerlle un dente de allo, un pouquiño de pemento doce e todas estas verduriñas imos a ligalas con un pouquiño de viño branco. Por aí temos a parte húmida da richada. A parte seca, que é a pataca, que despois se vai humedecer con isto, e que imos a meterlle tralla e noutra tixaola a lume moi forte, a tenreira galega. A que vexades, algo que sexa, pois suaveciño, un solombo, unha punta da croca, unha agulla, unha parte tenra de terneira galega, vale? Calquera delas nos vale perfectamente. Estamos falando da mellor calidade de carne que hai no mundo, por moito que digan. Vedes isto? Aquí va todo, non mencionaches aquí o perixel, non mencionaches aquí o pimento picante ou doce. Incluso isto podemos anulalo se queremos, porque sabes con que quero traballar, con que quero misturar isto? Cun ovo de oca. Cousas difíciles. A mí unha cousa que canto máis difícil sexe de conseguir, o que se me pase pola cabeza, aí vou, a Rafa Durán. Algún día me dirá, oye, que non che conseguín eso. Xa veredes ese día, triunfamos, menos mal. Por eso de sentirnos gañador algún día, porque él as sabe todas, pero todas. Quen? O gran Rafa Durán. Rafa, donde andas? Oca, xentiña da boa. Oca. Porque se queres ovos de oca, o reporteiro recadeiro vaiche levar os mellores ovos de oca de Galicia. Que digo de Galicia? Do mundo. Aí temos. Aquí en Touro. Estamos en Touro. Por certo, sabes o que fan 6 ovos no deserto? Pois facer unha sombra de 6 pares de narices. Bueno, dicir que Daniel é o responsable de Ocas Camiño aquí en Touro, que ten un espacio increíble, maravilloso. Estas ocas están ao aire libre. Sí, estas ocas salen pola mañá, non entran para dentro a dormir hasta que se pon o sol. É dicir, elas viven aquí nunha finca de 3 hectáreas, o pasto é a base da súa alimentación totalmente, é dicir, podemos dicir que son ovos de pastoreo estes, e despois, como vedes, tamén estamos a finca con máis de 200 árboles, frutales, ornamentales, árboles autóctonos tamén, e elas todo o que cae de arriba, landras, castañas, figos, peras, mazás, cereixas, elas aproveitan todo, que, por suposto, é un aporte máis á súa alimentación. Xa o creo que sí. Eu veño a por ovos de oca, porque son o reporteiro recadeiro, o Xoanqui, o chef, mandoume que viñera, vin o mellor sitio, sí ou non? Estar no sitio apropiado. Como son os ovos de oca? Bueno, os ovos de oca, por suposto, é un ovo moito máis grande que o de galiña, un ovo de oca equivale a 3 de galiña. 1 a 3? 1 a 3. E despois ten a cáscara moito máis gruesa, o que lle permite ter unha fecha de caducidade tamén moito máis longa. Como canto? Pois a temperatura ambiente pode aguantar tranquilamente 2 meses, e se está refrigerado máis. O sea que teñen unha fecha de caducidade moi larga, e despois, en canto ao sabor e textura, pois é diferente. A yema, por exemplo, en comparación á clara, é moito máis grande, ten un sabor máis intenso e outra densidade. Vale.
Xoanqui, non sei como ves, váleche. Pero unha cousa, por certo, a ti como che gusta comer os ovos de oca? Bueno, a mí gustame moito sopetear, o sea que, pero seguramente que Xoanqui... Fritido listo, non? Sí, pero seguramente que Xoanqui sabe perfectamente o que ten que facer con eles. Material de calidade, a ver que faz porque valenche, non? Home, si vale, Sí, claro. xa sei, xa te escoitei. Pois aí os mandamos, cuidado con eles, a ver que faz. Daniel, moitísimas grazas. Gracias a vos. Estaremos atentos á receita, non? Sí, sí, por supuesto. Agur, compañeiros. Claro, a mí tamén me gusta, A pregunta tiña que ser con puntillo ou sin puntilla, porque queremos sopetar, eso temos claro. Oxe, imos sopetar, mira, país e virguería, Como mola, Despois falan de Xogo de Tronos e demais, de aquí salen os 3 dragóns salen de un solo ovo e xa salen os 3 dragóns, aquí hai 6. Bueno, virguería, eses produtos que hai moi poucos no ano, como dixeron aquí no Repor e demais, pero que paga a pena. De vez en cando, coller facer unha tortilla, facer un ovo frito ou unha pataca frita. Aquí, bueno, cantos ovos queres? E dar un me cheja, un chéjame, estou listo. Moi ben, mirade. Comezamos aquí ca carne. Comezamos, mirade. Aquí un xustiño, de aceite para rustrir. Aquí para freír a pataca. Por lo tanto, aí vai. Listo. Prendemos. Tralla, 9, aí queda ben. Non vou a salgar hasta o final. Non quero perder absolutamente nada dos seus xugos desta carniña. Que vai a pasar? Imos a saltar a lume moi forte, a tope. Teño o 9, pero vou no pasar incluso a P. E dai imos a retirar un prato. Nese prato, sí que a carne vai a comezar a sudar un pouquiño, pero eso vamos a incorporarlo despois, vale? Cando mesturemos co resto das verduras. Moi ben, como temos tatixola xa casi a tope. Casi a tope. Ben. Mirade, onde teño na P de Power. Aquí xa nos pasamos da numeración. Que toda a carne este en contacto ca tixola. Se non facemos así, a carne vai empezar a suar e xa non frisimos, xa comezamos a cocer. Aí a carne comeza a endurecer. Eso, é que non baixe a temperatura, nin facemos un montón. Vale. Fora. Vedes? Quieto, non tocamos máis, sigue na P. Non remexemos máis, que senón empeza a sudar, pero este é a cor que precisamos. Esta é a cor. Xa temos a metade dada a volta. Marcamos ben. Aí. Vedes por onde vou, verdad? Retiramos xa, Canto tempo levamos? 2 minutos. Con esto aquí non levamos máis, non se pode facer máis. Quieto, xa está. Apagamos o lume. Iso ahora xa está. Para meter un bocata, Para meter un bocata e fora. Botamos un chisco máis de aceite de oliva. Eso é, vale. Ben, rematei con el. E agora, collemos a cebola. Anacos grandeciños. Bueno, grandeciños en xuliana, como veixades. Pero que se note. Que non desaparezca. Igual que outras veces, cando queremos formar unha salsa, sabedes o que pasa, non? De que intentamos, ollen, anaquiños pequenos, para despois dunha hora de cocción, hora e media, desaparece a cebola, e o único que vamos a ter no padal é o sabor dela, e máis a salsa, nada máis. É o que vamos a formar, non vamos a morder. Vamos, que non dou arrancado. Aquí sí, aquí nos interesa morder un pouquiño.
Apagei para non queimar o aceite, pero ahora volvemos a subir un pouco. 1, 2, 3, 4, 5... Aquí xa non importa tanto que colle esa tona, 8, váleme. Vale, perfectamente. Eso é. Apartamos un pouco. Aí está. E aquí vamos a rostrir esta cebola. Vou a coller de pemento, así, con isto chega. E con isto chega. Ben, con isto... Sabedes o que fajo con isto? Moitas veces o fajo para adornar, queda moi chulo esta parte de aquí. Entón, a mellor a marco, despois a reservo e queda para arriba para un pratado, pois queda moi ben. Baixamos. Vou baixar un pouquiño. O 4. Ben. E agora sí. Os anacos, como vexades, a min gústame así, que estén presentes. A rechada caracterízase por eso, joder, porque este presente aí a cebola, máis este presente... Hai sitios onde non lle botan cebola, solamente botan a carne e máis o pemento. Está moi rica tamén, vai en seco. Hai outros en onde é obrigatorio facer unha rechada con pemento doce ou picante. En outros, pemento, eu nunca lle botei a rechada de pemento doce picante. É bonito de Galicia. É fermosa por eso, a diversidade incluso que hai gastronómica do norte ao sur, do este ao oeste. De feito, dun pobo a outro xa cambia. Poder discutir o churrasco de porco, o churrasco de tenreira, e que haya unha discusión sobre eso. Eso é cultura. Eso é a cousa máis bonita que hai. Eso é presumir dun pobo, presumir de cada aldea, cada lugar. Tiña o seu medio de subsistencia cada casa. Cantas casas hai por aí que viven da vaca, que teñen o acceso a esa tenreira tan directa, en cambio hai outras zonas onde non. Non se tuveron, se dedicaba máis á crianza pois, de porcos, de animales para casa, como pode ser moito na zona costeira, non? Había quizás menos vacas, non estou falando moi xeneralmente, un xeito moi xeral. Que tamén había en producións grandes. Entón, nunhos sitios fase dun xeito, outros de outro. Por que? Porque o que había depende de cada un, de cada zona. Depende de como se fale. Sempre poño de exemplo da xouba e a parrocha. Que cousa máis bonita poderlo decir dos dous xeitos, entendernos en toda Galiza con esas dous palabras tan fermosas, tan galegas, non? É unha pasada. É o máis bonito que nos pode pasar aos galegos. O noso idioma. Non paras de aprender. Eu non do parazo. Mira que meto patadas ao dicionario a punta pala. Pero intento, sí, hai que intentarlo. E temos aí a Esther. Digo xo eu, unha crack. Moito aprendo con ela, moito. De feito, vou no coche cantidad de veces e poño os vídeos dela de YouTube e tal, e os conezo no Bluetooth e tal, e vou escoitando, non? Pois todos os consellos que vai dicindo ela. Un saudiño, Esther. De verdad que aprendemos moitísimo contigo. Digo xo eu. Claro que sí. Ben. Un cunquiño. Vale, ai, xa o teño. Onde vas, Miguel? Xa o teño aquí. Despistado. A que número teño? O 9. Vou baixar, o 7. Xa diximos que aí non facía falta torrar. Aí queda, rustrindo un pouquiño, vale? Ben. Vale, e outro un platiño para lavar as patacas. Comentaba, volvo a repetir, o digo porque a richada parece un exemplo perfecto, ou ter a idea da richada. Antes e agora, non? Oye, bistec con patacas, non? Un bistec por cabeza, que a mellor podría ser de 250 gramos tranquilamente, e con patacas.
Pero que facemos con patacas ou con ensalada? Pero que facemos si temos un bistec solo, que temos 3 para comer? Temos unha richada. Entón, sustituímos o bistec, todo ese aporte calórico de grasa e demais, por verduriñas. E aí, porque non me digades, aquí perfectamente, para esa cantidad de carne, podemos botarlle 6 patacas máis. Botamos patacas, despois toda esa carne por enriba, e vale exactamente igual. E cando ven un invitado, botamos unha presa máis de arroz. Non vades a coller un anaco máis do que teñades, de polo e tal, porque eso chega para todos, igual que a carne. Botades unha presa máis de arroz e xa temos solucionado o xantar dese invitado, non? Que ven. Pois isto é exactamente igual. Collemos, en vez de botar un anaco de carne grande por cabeza e tal, xogamos cas verduriñas, cas ensaladas, con esas cousas, e despois, en vez de botar un bistec, partimos o bistec, como fixemos aquí, e se reparte un pouquinho máis. A que boa idea. Guapajo, e quedas moi ben. Nadie vai te dicir, aquí hai un bistec per cápita. Nadie vai preguntar iso. Bueno, rostrimos a verdura, deixa que se vai así facendo pouquiño a pouco, eh? Aquí pouquiño a pouco. E imos para aquí. 9. A pataca, como a queremos? Bastóns. E na miña casa a richada sempre se fixo con bastón, sempre. Oi, pois a miña non. A miña sempre en cuadradiños e tal, vale. Como queiras. Eu cada día cambio. Un día en cuadradiños, outro día en bastóns, outros días fajo unhas patacas palla. De verdade, vos lo digo en serio. A mí se me decides, oye, dime a túa receita, teño que, a que faz na casa e tal, de lentellas, por exemplo. Na casa, non teño unha receita pechada nunca. Eu penso que na casa nunca fixe unha receita igual. Outra cosa que veña aquí e que diga, esta é a combinación de sabores perfecta. Eso non quere decir que lle quitamos este pemento. Estou falando por poñer un exemplo, e non este avó, cuidado. Pero na casa, que va? Cociña de neveira, do que teñamos, que levan hoxe as lentellas, se non temos chourizo, non? Que se lle bota a seme, non lle botamos. E non lle botamos carne, nada de carne. De feito, fago moitas veces, lentellas con curry. Fago moitas veces. E non lle boto carne. Moi ben. Vale, así. Ven para aquí. Como temos aceite? Listo para embarcar para Capáfata. Adentro. Vale, fora. Eso é. O alliño. Vai picadiño ou en liscos? Esta vez en liscos. Esta vez vai en liscos. Isto que é tona? No. É que se me está ocurrindo ahora, porque claro, eu fajo moito, non? Sabedes que aquí, bueno, o fajo... E aquí en esta chevo traballamos moito. Cas verduras, evidentemente, que temos por Galicia, non? Que o cebolo, o pemento e demais. Pero eu aquí dame un chisquiño de vinagre tamén, opcional, como queirades vos. Aí 14 de vinagre, así nas verduras. Vedes o que está pasando aquí? Ben, a pataquiña que quede ben crocante. Para eso estou no número 6, que vou baixar ao número 4. O que vai facer a pataca é cocer en aceite, en vez de frixir. Vai empezar a abrandecer por dentro, pero non vai a coller cor. Que facemos? Ahora vamos a esperar uns 10 minutos aproximadamente por esta pataca. Cando vexamos que está brandiña por dentro, tralla a tope. E aí sí que non xa collemos e non nos apartamos daqui, collemos papel absorbente e tal, e a medida que vayan quedando torradiña a pataca, imos retirando, vale? Que todo isto, por certo, non comentei, imos empratalo nesta tarteira. Bueno, de aquí vai o allo. Vamos a deixar isto listo.
antes do viño. Metemos un poquito de sabor. Así. Por enriba, para que non este en contacto, para que non queime, non sabedes? Bueno, vedes, estás botando moito, estou botando 4 pinguiñas, Ao final o que lle botei é unha culleriña. Non é máis. Ai, que misture ben. Mirade, e agora, aquí, o teño no 6. Chisco de viño branco. Movemos. Deixamos, evidentemente, que isto quede prácticamente seco de todo. Vedes a salsiña? Este é o transmisor do sabor. E agora sí que deixamos evaporar todo este alcohol, Ben, 6, 5, 4, 3. Imos a polo protagonista. Xa os fixemos así algunha vez, con papel film. Este colledes, o papel de plástico de toda a vida. Que o tiña por aquí. Aquí o teño. Ben, e aquí collemos e metemos o ovo. Antes de meter o ovo, ben, collemos unha brochiña. Collemos aceite de oliva virxe extra. Un chisquiño. Un chisquiño é simplemente para que non pegue. Aquí non queremos aceitar o ovo, Queremos que despois, cando quitemos daqui do plástico, non teñamos ningún problema. Entón, aceite de oliva, manteiga, o que queiramos, un graxo. Agora, botamos aquí o ovo e xa podemos cocelo xa directamente, non? Vai nos quedar moito máis bonito, incluso para abrir e demais, a chema moito máis controlada, pero queremos aromatizalo, queremos meterlle un pouquiño máis de sabor, un pouquiño solo. Aquí é onde traballades vosotros, con un pemento doce ou con un pemento picante, como que irades. Entón, todo por aquí, ahora que temos xa se queda pegadiño, porque xa botamos o aceite, por lo tanto vai quedar pegadiño. E máis, un pouquiño de pirixil. Oye, que queredes botar outra cousa, algo un pouco máis potente, orego, tomillo, que se vos ocorra, vale? Curry, por exemplo, algunha especia, vale, non hai problema. Pero eu quero disfrutar do sabor do ovo. Non como tantos, así de oca non como tantos o ano. De galiña, sí, fago experimentos a punta para, comes 4 a semana. Pero de oca non. Entón tampouco quero transformar moito ese sabor. E, por suposto, o que quero é que quede a clara perfectamente callada e na xema quero mollar. Auga e 6 minutos. 6 minutos van a ter a culpa. Vale, listo. Isto vou deixar aquí, non o tiro porque hai máis ovos. Despois, non sabe, hai máis ovos e hai máis comensais. Entón, por eso, vou non deixar aí para despois. ¡Hija! Moi ben, mirade. A ver que sale daqui. A ver se non a montamos agora. Podemos cortalo con un coitelo de serra, ir por aquí pouquiño a pouco, Primeiro facemos a marca e unha vez que teñamos a fer... Non queremos chejar abaixo, solamente co coitelo de serra, ir cortando así un pouquiño sin chejar abaixo. Despois vai a romper por aí. Despois hai outro xeito, non? Que é así, en vez do coitelo, aquí partimos. Aquí, vedes onde rompeu? Vedes? Xa o temos. Aí, en diferentes puntos, pero buscando o carril. Buscando o carril. E coidado, que non entre, que entre o menos posible. E para que entre o menos posible de pó e demais, podemos facer isto nun cunco aparte. E despois do cunco aparte pasamos por aí. Ben, a ver se abre xa. Eu penso que ainda non. Ainda non. Vamos a completar que to... Imos completar, aí está. Bueno, o temos, vedes? Xa, agora sí. Aí vai. Ei, que non quería que rompera. Por eso andaba con cuidadiño.
Ben. Ben, este quedou completamente baleiro. Fora, este tamén, non? Si. Fora. A ver. Ven aquí, Caimán. Ven aquí. Aí está, fora tamén. ¡Y mi madrilla! Pedazo xema vai aí, Dios mío querido. Vale. Auga a ferver. Isto xa o temos ligado. Vou poñer auga a ferver. Unha vez que ferva, vou meter o ovo dentro. Vale, con que atamos isto? Cunha piola. Bueno, temos aí piola, senón non vos preocupedes que aquí, mira, facemos unha así, vedes? Este é o xeito máis rápido que hai. Facemos así, xa temos un cordón. Non hai outro. Na cociña somos así, solucionamos enseguida. É a idea, para que non andedes buscando. E con que ato é eso, con que non sei que? Con un clip. Sabes, os clips dos folios e tal. Por exemplo, non? E se non, así con isto. Damos unha voltiña. Todo quieto, quieto, meixeiras, quieto, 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 quieto. Que me falta? Sal. Sal, un chisquiño de sal. Un chisquiño de sal que teña por aquí, onde teño. Ai, agora sí que podemos pechar. E o que vou facer é poñer un cazo ao lume, damos unhas voltas. Vedes? Poño un cazo ao lume e cocemos 6 minutos. Retiramos e con auga fría, para que deixe de cocer. Se non cortamos a cocción con auga fría, o que vai pasar é que nos vai a callar a xema tamén. E se nos calla a xema, pois perde un pouquiño a gracia, non? Aquí o teño. Bueno, compañeiros, compañeiras, vémonos nun chisco dun ollo. Vou poñerme a cocer este ovo. E para mí son 6 minutos. Para vosotros é isto. Para esta richada con ovos de oca, precisamos marcar moi ben os anacos de tenreira. Reservamos e rustrimos ben as verduras. Incorporamos o pemento doce, a cunca de viño e mesturando todo deixamos reducir. Nunha tixola friximos as patacas. En un cazo cocemos 6 minutos o ovo previamente especiado con pemento doce, perexil e sal. Empratamos carrichada, culminamos cos ovos de oca e listo para comer. Unha pataquiña galega, un pan galego, unha tenreira galega. E cando por riba culminamos ca xema dun ovo de oca galego. Mira para aquí, mira, mira, mira. ¡Hijuate! Bueno, nada, un biquiño. Este é o resumen, Un biquiño, unha aperta. E ata outro día, compañeros e compañeiras, que eu quedo aquí. Vémonos. Chao, o sorriso na boca sempre, Chao. Joder, impresionante. Chao.